Hola Javier, nada, es que nada, muchísimas gracias a ti por ponerte en contacto conmigo y por remitirme as túas preguntas. Vexo polo que pos que te gusta escribir, por lo menos eso se intúe, cando falas das motivacións ou dos hábitos de escrita. Cada mestre ten o seu libro e cada un somos completamente diferentes a la de enfrentarnos ao labor creativo. Non son demasiado maniática, podo escribir en calquera sitio. Podo escribir nun autobús, podo escribir nun concerto, podo escribir mentalmente tendo unha conversación con outra persoa. Non son unha persoa que teña moitas manías, o que máis teño son hábitos. É dicir, cando me poño a escribir necesito unhas horas e necesito corrixir moito e traballar moito en riba do papel. Entón, esas horas sí que se fan necesarias. E que me motiva a escribir? Pois ainda hoxe non o sei. Se soubese iso, o mellor é que se perdía máis e deixaba de escribir. Escribo porque o necesito, por vivir outras vidas, por enfrontarme ao reto de cada palabra, de cada historia que narro. E procuro non pensando tampouco demasiado, non vai a ser que sexa como un feitizo e que de repente desapareza no aire, non? Sempre que sinto esa necesidade, procuro non poñerlle nome, procuro decir que está aí e satisfacer esa necesidade persoal de escribir, pero sen desfacer moito a maxia, sen ver realmente cal é o truco que está detrás. Moitas gracias.